Ola, son Valeria e hoxe vou vos explicar sobre as constelacións. Que son as constelacións? As constelacións son agrupacións de estrelas no ceo nocturno que, unidas por liñas imaxinarias, forman figuras recoñecibles como animais, obxectos, héroes ou seres mitolóxicos. Localízanse nos dous hemisferios, no hemisferio sur e no hemisferio norte. No hemisferio sur hai un total de 52 constelacións e no norte 36. Por que se forman? As constelacións fórmanse pola necesidade humana de organizar o ceo nocturno, unindo visualmente as estrelas con liñas imaxinarias. Como se forman? As estrelas parecen estar próximas dende o noso punto de vista terrestre, forman constelacións, pero as estrelas que realmente están cerca acumúlanse en cúmulos estelares. Que é un cúmulo estelar? Un cúmulo estelar é un conxunto de estrelas unidas. Tipos. Existen 88 tipos coñecidos, pero as 7 máis recoñecidas son a Ursa Maior, a Cruz del Sur, Orión, Centauro, Casiopea, Can Maior e Osa Maior. A Ursa Maior, moi coñecida por o carro ou o cazo, é a axuda a encontrar a estrela polar. Polo contrario, a Osa Menor contén a estrela polar na súa cola, esencial para a navegación no hemisferio norte. O Centauro, unha gran constelación do sur que alberga a Próxima Centauri, que é a estrela máis cercana ao Sol. E Alfa Centauri. Alfa Centauri é o sistema estelar máis cercano ao Sol. A Orión, o cazador, facilmente recoñecible porque ten un cinturón de 3 estrelas brillantes: Betelgeuse, Rigel e Bellatrix. Casiopea. Esta constelación ten forma de W ou de M. No hemisferio norte, nomeada pola raíña mitolóxica. Can Maior. Fogar de Sirio, estrela máis brillante do ceo nocturno e o can de Orión. Cruz del Sur. Unha pequena pero moi importante constelación do hemisferio sur, fundamental para a orientación. Grazas por escoitarme e, para facer este traballo, busquei a información na Wikipedia.